Costela, coiro de porco, un adobo de pimentón, allo e sal e afumado con madeira de carballo. Eses son os ingredientes da androia, un produto típico e cada día máis cotizado, originario dos Ancares, o que se lle rende homenaxe, como xa é tradición, en Navia de Suarna, o vindeiro día 3 de marzo. Todos os anos, pois, aumenta pois, a asistencia de público e tamén as ventas. Véndese todo, entonces non se pode pedir máis. A festa da Androia é unha das citas gastronómicas máis consolidadas de toda a provincia. Leva 29 edicións enxalzando este produto cada domingo de carnaval. Poranse a venda 3.000 kilos de Androia a un prezo de 12 euros o kilo. É un produto que ten moitísima aceptación, bueno, cada vez máis, cando empezamos nos a elaborálas, pois non se conocía o que era Androia. E agora, pois bueno, eu creo que o 90% das fábricas de Lugo, bueno, da provincia e tal, pois todos agora elaboran Androias. A festa terá lugar na Praza da Vila de Navia. Alí, 30 postos ofrecerán, ademais de Androia, distintos produtos como a mel ou artesanía da zona. En torno ao mediodía, haberá unha degustación gratuita do prato estrela do día, a Androia,